Ola, xente! Fai uns días fun á feira de minerais na área central de Santiago para ver que tal, non? Era a primeira vez que ia a esta feira en xeral a área central, que é un centro comercial. Non teño moi claro, como definiríades área central? Honestamente, porque eu cando entrei atopei un parchís a escala real con tendas, de que unha zona que así medio como un mercado no interior, hai edificios que dan para dentro do centro comercial, non sei. Sendo unha feira pois de minerais, había postos con minerais, con fósiles, etc. Pero ademais de todo iso, había como un stand da libraría Pedreira, porque, jaja, Pedreira, pedras, feira de minerais, non sei que, XD. E aproveitei para mercar 3 libros. Un deles que foi o que aínda non lin é Cobalto Rojo, este que vedes aquí, que é un libro de non ficción que fala sobre os abusos que están sufrindo no Congo, nas minas de cobalto. Este teño moitas ganas de lelo, pero aínda non o lin. E os que lin son estes dos aquí, que son máis finiños, como poderedes ver, que son pequena guía de minerais inexistentes, volume 1 e volume 2. Como podedes ver, son libros así moi finiños. Diría que os dous son aproximadamente 100 páxinas. Realmente un contido en sí mesmo como de interese, pois son como 75 páxinas ou así. Logo o resto das páxinas ata o final son anexo e definicións de termos científicos, pero bueno, agora vou explicar de que van estes libros, non? Tamén son libros de non ficción, digamos, non seguen realmente ningún tipo como de historia típica de obra ficticia, mais, como dio o nome de minerais inexistentes, tratan sobre os minerais que topamos en obras de ficción e basicamente pois fai unha lista de varios deles falando pois das súas características. Os dous tomos en unha orde moi característica. O primeiro é sempre unha imaxe co nome do mineral e un debuxo como básico explicativo da estrutura ou de como se ve, sí, pois, na obra de ficción ese mineral, como por exemplo aquí é o primeiro que aparece no primeiro tomo, que é o adamantium, e logo, despois desta páxina, está dividido en 4 seccións. A orixe, na que se explica pois de que obra de ficción ven o mineral, onde aparece, cantas veces aparece, etcétera, etcétera. Logo esta composición química e estrutura, na que pois é certo que esta é un pouco como a sección máis vacía dos tomos, máis que nada porque realmente a xente que inventa estes minerais pois non che di, pois sí, a composición química desta cousa é de 10% silicio, 40% oxígeno, 20% ferro, 5% flúor, non sei que. Non che din, sabes? Non che dan tal cal unha composición química. E a estrutura, ainda que podes o mellor ver un pouco pois o corte do mineral, como se ve tal, pois tampouco che din, pois non é unha estrutura como se di, hexagonal ou non sei que. Non che din iso, non? Entón hai un pouco máis como de conxeturas. Logo esta parte de propiedades e aplicacións, nas que se fala un pouco pois de para que serve ese mineral no universo ficticio no que existe. Iso, pois, basicamente, propiedades e aplicacións de, pois iso, pois, para que serve, casos concretos de, pois, este usou no, este persona usou no para non sei que, sen dar spoilers, non? Por exemplo, aquí no caso da adamantium, pois, explica o feito de que é usado, pois, en aleacións diferentes para construcción de armas, armaduras, non sei que, mentres que logo menciona que personaxes de Marvel teñen obxectos de adamantium ou tiveron cirurxías nas que non insectar, non, pero bueno, que lles recubriron os osos ou o que sexa de adamantium e tal. E logo, por último, está a miña sección favorita, que é a de materiais existentes análogos, na que xa sexa por estrutura, composición, pois aplicacións, varias cousas a ver, dependendo tamén moito do mineral e da información disponible. Mencionan, pois, tamén dependendo de se, pois, un átomo, un mineral, unha pedra, unha sema, porque realmente todo isto son cousas distintas. Mencionan, pois iso, como materiais, cousas que teñen unha función análoga, unha estrutura análoga, ou as dúas cousas a vez, ou outro tipo de semellanzas. E realmente atopei curiosidade
curiosidades bastante, valga a redundancia, curiosas, sobre todo no segundo volume, no que se mencionan pois algunhas aplicacións físicas de cousas que sí que existen na vida real que me pareceron pois bastante curiosas, porque realmente ti como idea dis isto é de ciencia ficción, non? Pero logo como pois non, isto que ti crías que non podía existir, que era cosa da máis pura ficción, é real, non se usará en aplicacións aínda a nivel público xeral, pero físicamente real, entón é moi curioso de ler. E logo tamén aquí no segundo tomo, xusto na zona pois final, bueno, en xeral os dous teñen pois as referencias bibliográficas, non tanto pois de onde atoparon os datos, logo tamén pois un glosario de termos científicos que algúns para min pois son bastante obvios e para moita xente serán máis obvios, como non sei, wow, que unha sema, un concepto non escoitado ta agora, pero o mellor de repente pois escoitas hidrotermalismo e dis ti, pois que é isto? Pois explícacho aquí porque é algo que mencionan. Pero logo tamén outra cousa que quería dicir era que concretamente neste segundo tomo teñen unha sección de minerais inexistentes na que explican un pouco cousas importantes para ter en conta do teu mineral ficticio e tamén pois isto aquí como unha especie de guía, non sei se realmente a idea que ti escribas no propio libro ou se simplemente copies esta idea e a pegues pois en calquera outra parte, pero bueno, aquí tipo pois que nome llevas polo mineral, a fórmula química, o tipo de mineral, se lle queres facer un debuxo, as propiedades, a estrutura, tamén de propiedades máis ben as que son máis fantásticas, e logo tamén segue por aquí de aplicacións, polimorfismo, pois distribución, notas, bueno, información, ter aí todo ben colocadiño para se ti decidida de inventar algún mineral no teu mundo ficticio de creación, pois que o teñas máis organizado, que se sexa máis fácil. Logo tamén vou facer un mini repaso de que minerais, bueno, minerais non, porque non todos son minerais, non, pero bueno, de que minerais fala o volume 1 e o volume 2, porque o mellor, pois, vos estades interesades nos minerais concretos que como, pois, están no volume 1 ou, está no volume 2. Tamén dicir que algúns minerais destes cos que non estou familiarizada, así que é máis probable que os pronuncie mal, fans da obra ficticia na que este mineral exista, sinto moito, é o que ten, xa está. Entón, neste primeiro volume temos o adamantium, o adegan, o atium, o bavarium, o dilithium, o arbenita, o SeO9, a kriptonita, o mithril, o nakada, o noveno metal, o ctirón, a teidenita, o tiberium, o unobtanium e o vibranium. Mentres que no segundo, non ia dicir tomo, que me sai como se fose banda deseñada, non, volume, que me pon aquí volume en castelán, temos o ardanium, os cristais de antimateria, os cristais de borez, ou borez, bueno, cristais de Superman, dust e coral, fostóns, semas do infinito, magallanium, metebelis, pazón, ou fazón, porque pH en inglés normalmente pois é como pH fouro, é dicir, como é como ten F, entón o mellor é fazón ou fazón. Non sei como se dicen antes, non sei pronunciar estas merdas. As pedras evolutivas, o rocabrote, a singerita, o tenebrio e o vidriagón. Entón, pois a cuestión é, recomendo estes libros, e sodes así xente friki de minerais ou en xeral friki de cousas frikis, se vos interesa a saber máis dos minerais, das vosas obras de ficción favoritas, pois eu diría que recomendable. E a verdade é que, tendo en conta que moitos destes minerais non os coñecía, igualmente paseino moi ben lendo as súas propiedades e os materiais análogos que realmente existen na nosa vida real, entón, pois, alegrome de ter descoberto estes libriños aí no posto, na feira dos minerais. A verdade é que o máis probable é que este vídeo quedase algo curto en relación ao que normalmente falo, porque falo un puto montón, pero tendo en conta que é así unhas recensións destes libros así tan curtiños e tan tal, que tampouco son libros de non ficción, son así tal, tampouco hai moito máis que dicir, simplemente quería mencionar, pois iso, que están guais, ademais como non os coñecía ata que os vin aí na feira,
pois é moi probable que xente que poida estar interesada nisto non o saiba que estes libros existen, e iso simplemente. É certo tamén que é máis probable que faga algún vídeo falando de Cobalto Rojo cando lea, porque teño idea tamén en xeral de facer unha recomendación de libros de non ficción, sobre todo libros de non ficción que son así divulgativos, sí, a ver, como sobre temas de cuestión social, de desigualdades e de tal, que poden ser interesantes e que pode haber xente que o mellor está interesada en saber máis do tema, pero que realmente como que tenlle preguiza ou que non sabe moi ben como buscar para atopar obras de non ficción que traten este tipo de temáticas. Entón, pois iso, a de sempre, dalle like, suscribidevos, pois comentade, non sei se coñecedes estes libros, que vos parecen, non sei que, e vémonos no próximo vídeo. Chao, chao!